Mirade que ben patino. Anda, mira para min e aprende como se fai. Sí, Nina, patinas moi ben. Linda, non te animas? Non sei. Veña, Linda, que é moi fácil. Velo. Ai, que caio. Tranquila, xa está. Agora vai te cara a alá collendo algo máis de pulo. Pois sí que é divertido. Claro. Estalo facendo moi ben. Nina patina. Nina, non é divertido. Ben, un pouco sí. Linda, a que non és capaz de patinar así? Que non son capaz? Mira. Pero non te cruces, Tutu, que imos chocar. Xa verás como non chocamos. Tutu! Nenos, xa está feita a torta. Xa imos, Tupa. Esperade, teño unha idea. Por que non facemos unha carreira e o que gañe leva toda a torta para el soiño? O da carreira soa ben, pero o da torta para min soiño soa aínda mellor. Acepto. Torta entera para Nina. Para iso hai que gañar a carreira, Pulguiña. Ti que dis, Linda? Eu non o vexo. Prefiro que se reparta a torta, como facemos sempre. Veña, así é máis emocionante. Imos votar. A ver, quen quere facer a carreira? Cadeda, cadeda, cadeda. Vale, gañades vos. Facemos a carreira. Veña, desde aquí ata a casa de Tupa. De acordo. É boa esta idea que tiveches de regalarme unha torta, Xa veremos quen gaña. Toda Nina. Rafa, non fagas trampa. Pero se estou á mesma altura que vos. Agora sí. Non, agora ti estás diante. A ver, deixadevos de lerias e poñedevos os dous onde estamos Nina e máis eu. Ben, non valen os empurróns nin outras trampas das vosas, entendido? Sí. Preparados. Listos xa. Ei, Tutu! Esa torta é miña. Xa o veremos. Hola. Adeus. Sodes uns tramposos. ¡Tramposo! Ei, iso non vale. Non me deixas pasar. Ai, se és máis lento. Que? Eu máis lento. Xa verás. Adiantamento pola dereita. Ai. ¡Tramposo! E agora quen é máis lento, Ai. Ajá. Pois ti. Adeus, tartaruga. Nina, perdona! Nina, que me tiras? Ai, ai. Arriba! Ai. Trampa fixeches ti que tiraches a Rafa. Linda adianta a chulos e tramposos para facerse finalmente coa vitoria. Sí! Oe, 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 oe. Oe, oe. Linda, en serio que non nos vas dar nin un pouquiño de nada?
Non. Por favor. Que boa. Anda, por favor. A ver... Vou facer unha votación cos gañadores da carreira. Votos a favor de comer eu soa toda a torta. Vaya, 1-0. Pois é unha pena, porque está rica, A ver se Tupa vos fai unha igual un día destes. Podemos facer outra carreira. Que vos parece?